Atopámonos no Parque Empresarial das Gándaras en Lugo, onde hai unha acción do proxecto Lugo máis biodinámico. O proxecto Lugo máis biodinámico é impulsado polo Concello de Lugo e está involucrado a Universidade de Santiago de Compostela. Onde nos atopamos é o souto de produción de castaña, onde están representadas varias variedades da indicación xeográfica protexida castaña de Galicia. Entre elas está Negral, que é a variedade polinizadora por excelencia, e temos tamén Garrida, Parede e Ventura. O que pretendemos facer hoxe é unha xornada de formación de castiñeiros. Como se deben formar eses castiñeiros para que nun futuro dean castañas, teñan un bo porte e, como vedes aquí, aguanten os impactos do vento e demais. Hai que ter en conta que para empezar unha poda o primeiro que hai que saber é que especie vamos a podar e o marco de plantación, o que está. Por exemplo, aquí plantouse a unha distancia moi separadas entre eles de 10 por 10 para facer o mínimo impacto. É dicir, o que vamos facer é deixar 2,5 metros libres de copa, limpar todo o que esteña por debaixo deses 2,5 metros e despois, digamos, sanear o árbol, que o árbol fructifique e que se desenvolva como sexa por si só na naturaleza. Bueno, antes de empezar a poda do castiñeiro, o que temos que ver é a ferramenta que necesitamos e o resto de utensilios. Como vedes aquí, pois temos unha ferramenta que son tixeiras de podar. Como podedes ver, temos este estilo de tixeira de poda. Podemos utilizar unha poda para ramas un pouco máis grosas, e o máis importante é que esteñan ben afiadas. Vale, tanto as tixeiras de poda como a podadora en altura. Temos tamén outro tipo de maquinaria, que é maquinaria tixeiras de poda con batería, que cando faz o corte, el aproveita un pouco a resistencia e fai forza, axuda se vas podar moito. E tamén nos podemos facer falta pois un serrón, vale? Se temos unha pola un pouco máis grande e demais. O máis importante de todo isto, dá igual ter unha, dúas ou tres ferramentas, é que antes de empezar a podar un castiñeiro, temos que facer unha desinfección da ferramenta. A desinfección da ferramenta farémolo con lejía, calquera marca vale, unha lejía comercial que non leve nin deterxente, nin xabón, nin nada, unha lejía e despois con auga. Facer unha mezcla de lejía con auga ao 50%, vale, para botar nas ferramentas e desinfectar mínimo entre árbol e árbol. Entre castiñeiro e castiñeiro debemos desinfectar toda a ferramenta. Cando facemos a desinfección da ferramenta, despois o que temos que facer é, para cuidala, pois botarlle aceite, 3 en 1 ou grasa. Podémonos tamén apoiar, se o mellor facemos un corte co serrón ou non queda moi ben, pois tamén con as navallas de inxertar ou as navallas de podar tamén afiadas, e todo isto que se teña que desinfectar. Unha vez desinfectada a ferramenta, facemos o corte no árbol, vamos a necesitar pasta cicatrizante, vale? Pasta cicatrizante que pode vir en bote ou pode vir nestes tipos de botes. Este é un bote de 1 kilo de pasta cicatrizante e este un bote de 250 mililitros. Estas son pastas líquidas que despois veremos como se utilizan, pastas semisólidas, digamos, e eu creo que a mellor maneira de botalas, de aplicalas, é cun pincel. O que vamos facer é batir ou remexer ben o contido do bote e despois co pincel vamos ir aplicando na ferida. O que vamos ter que facer é unha semana ou 15 días despois de facer as operacións de poda, é dicir, desinfección, poda e botar o mástico, que temos que vir facer o souto a ver se vai ben ou non vai ben, se puido caer o mástico que puxemos nas feridas e demais. O que debemos facer, porque o castiñeiro sufre da enfermidade do chancro, moitos destes mástics cicatrizantes non teñen ningún bactericida nin fungicida. É importante mezclalo con cobre para ter unha acción bactericida e fungicida cando apliquemos o mástic e non ter que facer a acción fungicida e bactericida pois con cobre solo. O que facemos é, como isto ven pastoso, mezclamos máis ou menos mitad dun sobre nun kilo de cicatrizante. Ter cuidado porque ven en polvo o cobre, entonces botamos o sulfato de cobre
mezclamos máis ou menos metade, vale, no mástic e remexemos ata que se vai mesturando. Así o que conseguimos é que na mesma pasada de mástic teñamos fungicida e bactericida. Como o cobre ten ese color azulado, pois xa sabemos que está ben remexido. Se non tedes un pincel, podedes coller un pau de madeira e ir botando. Ahora mismo, digamos que o pau ter acción bactericida e fungicida, pois está desinfectado, vale? Por iso o que facemos é mesturar o cobre co fungicida. Como vamos a utilizar produtos como lixivia con auga, a veces podemos tocar no castiñeiro, podemos ter as maus pois sucias, vamos a utilizar luvas que nos van a protexer as nosas maus e tamén van protexer o castiñeiro. Ted en conta que moitas veces o chancro non o observamos, pero sí que poden quedar unhas piznas laranxas ou vermellas nas nosas luvas. Entonces vamos detectar que hai chancro ou non tamén por facer unha pequena observación entre castiñeiro e castiñeiro. É importante tamén que unha vez que teñamos as luvas postas, como facemos ca ferramenta, facer cas más, desinfectala. Botamos auga con lexivia que temos aí no spray, desinfectamos a ferramenta, entonces xa desinfectamos todo ao mesmo tempo. Como podedes ver, aquí temos un castiñeiro que xa ten unha altura de copa de 2,5 metros, 3, e o que temos que facer é, primeiramente, facer unha revisión de onde está o cuello da raíz e o tronco hacia a parte da copa. Ver que todas as feridas que fixemos o ano pasado na poda están ben seladas, que non hai chancro, que non hai ningunha ferida á vista, e dende 2 metros ou 3 hacia o chan, cortar todos estes rebentos que non queremos que inflúan na estabilidade do castiñeiro. Como podedes ver, o castiñeiro está bastante recto, non ten problema ningún, e vemos que ten as varas arriba. Isto que habería que facer é, unha vez que teñamos esas ramas, esas polas moito máis grandes, sí que temos que facer un clarexo desas polas. Non interesa facelo cando está novo, o que interesa cando está novo que teña os 2 metros e medio ou 3 limpios para que se faga forte e despois xa se fará un aclarexo. Por que non se fai o aclarexo das ramas agora? Moitas veces eses aclarexos de ramas, por exemplo, poderíamos chegar e cortar esta que temos aquí ou esta que temos aquí arriba, as que están máis baixas, pero mellor nun vento ou mellor nunha rotura dunha pola un pouco máis grande, pois sempre nos define como queremos a estabilidade do castiñeiro. Como podedes ver, o castiñeiro máis ou menos está estabilizado, ten a mesma cantidade de ramas para unha zona que por outra, e máis ou menos está crecendo forte. En principio, canto menos danos se lle faga, millor. Este protector que vemos aquí, digamos que ao estar a finca pechada non lle faría falta, pero hai que ter en conta que o castiñeiro é unha especie de semisombra, polo que mentras non lle dá a sombra ao tronco, polo menos dende o cuello da raíz hasta unha altura de 1 metro, así é importante que esteña protegido do sol. Vale? Moitas veces vemos que hai castiñeiros que na zona por onde lle dá o sol ou onde non lle dá, vense como queimaduras. Antes de empezar a poda, como falamos, vamos desinfectar a ferramenta. Podemos utilizar un pano para os restos que teñamos no castiñeiro da poda anterior, e vamos a facer o corte. O corte ten que ser nunha dirección oblicua, vale? 1 ou 2 milímetros separado do tronco, como pedes, para que escorra a auga. Acordádevos sempre de levar os restos de poda, porque se deixamos estas polas no souto, isto podes infectar de chancro ou de outras enfermedades e volver ao castiñeiro. Entón é importante levalo. Unha vez que acabamos, desinfectamos, para que quede para a próxima desinfectado,
En este caso, como quedou ben feito o corte, pois non fai falta repasalo nin con navalla, nin con ningún outro aparello. O que vamos facer agora é a aplicación de mástic con fungicida. Unha vez feito o corte, se vemos que ten o castiñeiro que pode ter chancro ou demais, ou que temos outros castiñeiros cerca con chancro, podemos pulverizar directamente con auga con lexivia. En este caso, como non hai castiñeiros con chancro cerca nin demais, pois non fará falta. Unha vez que temos a pasta feita de mástic e o cobre, o que facemos é pincelar, cubrindo ben toda a ferida. Non fai falta botar moito, só o suficiente, vale? E tamén aproveitamos para revisar as feridas da poda do ano pasado, vale? Fijámonos que non quedaran ao aire ningunha das feridas, que non haxa restos de outras enfermidades ou demais. Como podemos ver, está limpo, vemos que secou perfectamente o mástic e a ferida cicatrizou perfectamente. Entón, o que vamos facer é pincelar nalgunha que outra ferida que quedara do ano pasado para recubrila un pouco millor. Repasamos outra vez onde botamos o mástic, sobre todo pola zona superior, que é onde vai vir a auga. Isto non lle vai afectar para nada o desenvolvemento do castiñeiro. E tarda pouco en secar, isto en menos de 10-15 minutos en principio estaría seco. O importante é facer o corte oblicuo, nunca facer o corte paralelo ao chan, porque pode apozar a auga, e aínda que botemos mástic, pode facer un burato ou quitar o mástic. Entón, facer sempre todos os cortes en oblicuo para que cando chova esvare a auga. Cando viñamos a facer dentro de 15 días, un mes, un seguimento da plantación, o que temos que facer é fijarnos nesas zonas onde pode apozar auga, onde puido caer o mástic e demais. Ver que cicatrizou perfectamente do ano pasado e deste, e ver que non hai ningunha pola que esteña con enfermidade ou rota. Bueno, pois aquí temos outro castiñeiro, como podemos ver. Temos unha pola que saliu aquí a media altura, outra pola, facendo revisión non ten ningún rebento. Entón, o que vamos facer é, como ten unha estructura máis ou menos estable, vemos como está salindo arriba, vamos a cortar esta pola, vamos a cortar esta, e como para arriba necesitamos unha escaleira ou tal, vamos a deixar hasta o ano que ven. Vemos que máis ou menos están estructurados, temos unha cantidad de pola similar dun lado e do outro, e tampouco nos interesa podalo moito. O que interesa é que máis ou menos esteña limpio hasta 2,5 metros e despois que se vaya facendo el. Como falábamos antes, vamos coller a tixeira, vamos desinfectar, e vamos facer o corte. Facemos o corte oblicuo, e aquí vemos que canto maior seña o corte, pois sempre queda algún resto un pouco menos fino do corte que queremos nós facer. Entón, o que facemos é ca navalla repasamos para que non quede aí ningunha imperfección. Non lle vai pasar nada ao castiñeiro porque quede esa imperfección. O tema é que non quede aí oxígeno, non queden aí bacterias, e seño o máis limpo posible. Ca propia navalla que temos desinfectada vamos a quitar tamén esa pequena pola, acordámonos de levalas, e agora vamos a cortar a de arriba. Como vedes, é mecánico, é desinfectar, podar e listo.
Poñémonos nunha situación cómoda, que nos deixe ver ben o corte, que vaya en oblicuo. Cortamos e levamos a nosa poda. Agora mesmo co tema da avispilla do castiñeiro, recomendan non levar as ramas, non quitar as ramas do souto, por se puidera estar o depredador, o Torimus sinensis, nas ramas, nas polas do castiñeiro. Como sabemos que aquí non se fixeron soltas de Torimus, e como sabemos que non hai presencia de avispilla, o mellor é levar as nosas ramas. Unha vez podado, xa temos a mestura feita de mástic con fungicida, e o que vamos facer é o que fixemos antes: pincelar Como vedes é moi cómodo, pódese facer cun pauciño, pódese facer con calquera material, pero co pincel é cómodo. Algún de vos dirá, é que se estás botando mástic, pode vir mástic sucio ou con enfermidade de outro castiñeiro, que ter en conta que isto, como lle botamos o cobre, pois non debería ter problema. O cobre o que fai é fungicida, é bactericida, entón digamos que está desinfectando tamén o pincel. Como podedes ver, en árbores que xa teñan os 2 metros, 2 metros e medio, como a meirande parte dos que temos neste souto das Gándaras, é máis ou menos facer unha revisión, aqueles chupós que poidan salir do chan e aqueles que esteñan a media altura ou demais. Libre 2 metros e medio. Cando temos un marco de plantación, como podedes ver aquí, de 10 por 10, que un castiñeiro está a 10 metros do outro, é deixalo listo para que, digamos, ocupe a maior parte de superficie a súa copa. Temos outro castiñeiro, está formado, temos aquí a 1,5 metros máis ou menos, 1,60 m, a que lle chamo eu cruceta, onde se van facer as dúas ramas principais. Como falábamos de non facer unha poda moi agresiva, vamos deixar as dúas. Se quixéramos que fora moito máis alto o castiñeiro, elixiríamos unha das dúas e faríamos un corte en oblicuo. Que pasaría con eso? Que para o ano que ven probablemente tivéramos máis reventos e que esta guía, que ahora mesmo está un pouco tumbada, fixera tirar hacia o ceo, porque, como sabemos, o castiñeiro ten sempre unha guía apical. Como a nós nos interesa facer o mínimo de intervención posible no árbol, o que vamos facer é estes 3 reventos que saliron por debaixo, vámolos quitar. Como vemos, é unhas polas un pouco máis grandes, entón o que vamos facer é desinfectar o serrón e vamos facer o mesmo corte oblicuo que se fixera con a tixeira. Como vemos, facemos o mesmo corte oblicuo e interésame botarlle un pouco de lexía nestas feridas un pouco máis grandes, porque sempre podes ter un pouco máis de infección. Hai 2 tipos de poda, unha poda que se fai no brao, que se fai en verde, na primavera no brao, que está xa brotado. Non nos interesa, ou non interesa no castiñeiro, porque tes enfermedades no ambiente, tes moito máis calor, non está en parada vegetativa como agora. Agora mesmo en parada vegetativa está a savia parada e non tes moito problema, non vas ter moito problema de enfermidades, vale? Vamos a facer outro corte, podemos desinfectar, que nunca está de máis. Desinfectamos o serrón e vamos facer o corte desta pola. Facémolo tamén en oblicuo, deixando pois 2-3 milímetros dentro do tronco. É importante facer o corte e deixar 1 ou 2 milímetros, porque se o facemos moi pegado, o que pode facer é que
cicatrice hacia o tronco e podemos facer debilitar o castiñeiro, vale? Moitas veces a costume que había cando se facía o desxemado e demais, que era ir polo castiñeiro e quitar estas pequenas xemas, o problema que temos é que se tiramos un pouco de máis, podemos deixar o descuberto o cambio e demais, e facemos unha chamada verruga moi gorda que o que pode provocar é que fagamos unha ferida moi grande. Como podedes ver, quedanos outro rebento do outro lado, que vamos cortar. E tamén no corte vamos a aplicar lexivia. É importante nos cortes que estean pegados ao chan intentar cicatrizalos moi ben, porque moitas veces os fungos están pegados ao chan ou están en dormencia no chan e teñen unha capacidade de recorrer poucos centímetros, o mellor a unha altura de 1 metro, 1 metro e medio, costalles máis. Entón é importante sempre mirar, cando se vai a un árbol, dende o chan hacia o ceo, para ver aquelas imperfeccións. Cando botamos lexivia, o que hai que deixar é un pouco máis a que faga a acción de secante a lexivia. Mentras tanto vamos lavar as mãos con lexivia. E antes de aplicar mástic, pois quitar os restos de madeira que puideran quedar do noso corte. Mentras esperamos a que faga acción de secante a lexivia, podemos mirar a estrutura do árbol. O árbol está compensado e observamos que ten bugalla. Esta bugalla é a avispilla do castiñeiro. Ten dúas bugallas, bastantes ramas, podemos falar que é unha pequena infestación de avispilla. Aquí temos outra bugalla da avispilla, é unha malformación que fai para poñer os seus ovos e demais. Aquí vemos que ten un orificio, probablemente de saída, porque é bastante groso. Entón o que facemos é un pequeno corte para investigar a ver se hai larva. En principio non se observa a presencia de larva. Vamos facer outro pequeno corte. Isto non é unha enfermidade, non é como o chancro, é unha plaga, entón podemos tocar, porque non o vamos transmitir a outro castiñeiro, pero vemos que na bugalla temos a parte que está verde e esta parte que está como apodrecida, vale? Ted en conta que é unha malformación que sale da posta dos ovos. Como podedes ver, pois xa non hai... xa marchou a avispilla, vale, pero o que queda son estes restos podridos. Vale. Cal é o problema desto? Isto o único que lle afecta ao castiñeiro é que moitas destas bugallas non deixan desenrolar a castaña, non deixan que se faga o erizo e vamos ter menor cantidade de castaña. Pode chegar a morrer o árbol, é moi complexo, vale? É moi complicado que chegue a morrer o árbol. Por que? Porque digamos que isto que falle é diminuir a capacidade de produción de castaña, non vai a diminuir o potencial do castiñeiro. Digamos que no castiñeiro temos a enfermedade da tinta que ven do chan, o chancro, que é outra enfermidade que se transmite sobre todo polas ferramentas de poda, e despois temos unha plaga que é a da avispilla. A plaga da avispilla o que vai facer é diminuir a produción de castañas. Pois aplicamos logo o mástic, sobre todo nestas feridas que son grandes.
como dixemos antes, como vai o mástic con fungicida, podemos aplicalo sin problema dunha ferida a outra, non deberíamos traspasar enfermidade ninguna de tela. É moi importante, sobre todo, botar nas que están nos pés dos árboles polo tema da humidade, os fungos e demais. Neste castiñeiro, como é unha zona un pouco máis sombreada, porque hai carballos ao lado e demais, non fai falta o protector, digamos que está protegido pola sombra dos outros árboles. Bueno, pois empezamos. Primeiro desinfectamos un pouco as maos e miramos a estrutura do noso castiñeiro. Como podedes ver, está un pouco retorcido, habería que poñerlle outro tutor de bambú para tirar un pouco del. Como podedes ver, é máis ou menos sinxelo de facer, pero digamos o máis preocupante, máis que a súa estructura, que se pode ir corrixindo con tutores e con tensores, é que está recepando moi de abaixo. Temos que ter en conta que o castiñeiro que temos aquí é híbrido, é resistente a tinta, entón o que hai que facer é intentar todos estes chupós ilos quitando, vale? Vamos desinfectar a ferramenta, facémolo dentro do caldeiro para que non quede lixivia nin restos por aí, e vamos a, primeiro, quitar as ramiñas que ten por riba, corte oblicuo, separado 1 ou 2 milímetros a parte superior do tronco do castiñeiro. Desinfectamos outra vez, por se acaso, e volvemos podar unhas cuantas. Vou utilizar unha tixeira un pouco máis forte para a zona que está por abaixo, que suele ter rebentos e polas máis gordas. E todos estes rebentos é importante quitalos, para que non lle quiten savia ao noso castiñeiro e para que non se fagan fortes. Xa temos limpa a torada do noso castiñeiro e, como fixemos antes, vamos a aplicar mástic en todas as feridas que lle acabamos de facer. É interesante cubrir todas aquelas hendiduras e cortes que lle fixemos para que non apoce a auga. E aínda que señan cortes pequenos, como aínda non brotou, pois é importante axudalo, porque mellor tarda unha semana ou 10 días en cicatrizar e así xa lle vamos axudando.
ter en conta sobre todo, como falábamos antes, as que quedan aquí pegadas ao chan, pois darlle un pouco máis de mástic por tema de posibles fungos. Dámoslle unha visual por si quedara algún. Podemos repasar tamén as feridas que quedaran do ano pasado, sobre todo que vexamos que poidera entrar auga, porque os problemas son que entra auga e que seña un caldo de cultivo para enfermidades. Aquí temos outro castiñeiro, tamén ten dous rebentos que salen de baixo, que son os que vamos a quitar primeiro, e despois vemos que ten excesivas ramas, excesivas ramificacións, que inda que está compensado, estas todas as ramas vanlle quitar moita savia. Vemos aquí 2, 4, 6, 8, 10 ramas. Estas 10 ramas vámolas quitar hasta unha altura máis ou menos de 2,5 metros, vamos a selar, porque o que queremos é que empece a facer árbore desde aquí arriba. Vemos que está equilibrado, non hai que facerlle moito máis, entón vamos proceder a desinfectar primeiro, cortar estes dous rebentos co serrón e vamos darlle arriba ca tixeira. Repítome, pero ten que ir en oblicuo para que escorra a auga. En este caso, tamén quitamos este rebento. Vamos desinfectar eso con lexivia, tanto o serrón como a ferida, porque interésanos que quede desinfectado aí abaixo. Como estuvemos cerca do chan, vamos desinfectar un pouco tamén as maus. E agora collemos a ferramenta. Esta é unha proporción, como falamos antes, 50% lexía con auga, que lle podemos dar a toda a ferramenta sin problema. O importante é secala ben e despois, sobre todo nas cuchillas, botarlle grasa ou aceite para que non se estrague. Vemos aquí que hasta 2,5 metros que falamos antes temos estas polas, vámolas quitar. Vemos que o árbol ahora mismo está desequilibrado, habería que quitar estas, e esta tamén de aquí arriba vámola quitar. Levamos os nosos restos de poda, desinfectamos a ferramenta. O estar en parada vexetativa non hai problema ningún, non lle vai pasar nada ao noso castiñeiro. Cortamos en oblicuo. E vemos que está o árbol equilibrado. Verdade é que esta maquinaria axúdache moito a podar os castiñeiros, porque cando necesitas forza bótache unha mao, pero dá igual unha maquinaria que outra. O importante é que quede o corte ben feito. Que agora botamos mástic. Se nos acordamos, e se pode ser, é mellor botar o mástic de arriba para abaixo, vale?
recubrimos ben as nosas feridas para que non quede aí auga cando chova nin o rocío. Repasamos as feridas do ano pasado por si puidera quedar algo de algunha abertura para que se acumule auga. En principio está todo ben, o árbol non ten problema ningún, e faltanos por botar un pouco de mástica abaixo. Para non utilizar o mesmo pincel, que podemos facer é utilizar un pau, o ter fungicida non debería haber problema ningún. E así quedaría. O importante é, unha vez que acabemos a poda, se podemos revisar o árbol que quede ben, ou cando acabemos a nosa xornada revisámolo, ou senón, nunha semana ou 10 días, vir e ver que está todo ben selado, que non nos olvidamos de ningunha ferida sin botarlle mástic, e que esteña todo en perfecta orde. Ahora que acabamos a poda, xa fixemos a desinfección das ferramentas, como non vamos podar hasta o día seguinte, botamos un pouco de aceite e limpamos ben a nosa ferramenta. Botamos aceite tanto a unha tixeira como a outra, para que quitarlle os restos de lexía que podan fastidiar a ferramenta e tamén o serrón. Moitas veces tamén podemos utilizar, ou cando vayamos comprar, pois se pode ser de aceiro inoxidable ou de carbono, pois moito millor, porque así non vamos ter problemas de que lle afecte o produto como é a lexivia, que é un produto bastante agresivo. E nada máis, xa acabamos, quitamos os guantes, vémonos dentro de unha semana ou de días que vamos facer unha pequena revisión da poda. Bueno, aquí, despois de un par de meses de facer a poda, o que hai que facer é unha revisión. A revisión podese facer un mes despois, 2 meses despois, pero despois hai que facela cunha certa frecuencia para aforrar nos traballos para o ano que ven. En principio, estamos vendo que o árbol que podamos pois está gromando, non ten problema ningún, témonos que fixar sobre todo se hai algún corte, algunha ferida que quede sin tapar por mástic e demais, ou principios de algunha praga ou enfermidade. En principio non se observa nada, tamén estamos nun estadio de brotación temperá, habería que agardar un pouco máis, pero que se pode ir facendo polo de agora? Pois facemos unha revisión e vemos, por exemplo, un gromo que non está facendo nada e outro gromo que agora mesmo pois non nos interesan. Este gromo, se o deixamos para outubro, novembro ou decembro deste ano, ou para febreiro, marzo do ano que ven, non vai ter problema ningún, vai se desenrolar, pero o problema vai ser que vamos ter un corte moito máis grande, unha ferida moito máis grande, e estamos, digamos, tirando savia, tirando nutrientes por este gromo e por este gromo. Entón, resumindo, vamos facer como fixemos na poda, o noso desinfectante, que é auga con lixivia, vamos pulverizar sobre a nosa ferramenta, a tesoira, limpamos cun pano e despois aplicaremos o mástic.
inda que o corte seña pequeno, non hai problema ningún en botarlle mástic. Se o temos preparado con sulfato de cobre, botámoslle un pouco de mástic, porque así protexemos os arredores. Hai que ter en conta que agora é máis complicado o tema de pragas e enfermidades, porque xa está a savia movéndose, entón temos máis risco que na outra poda. Na poda temos un risco baixo, porque non está a savia movéndose, non hai alta temperatura nin humidade, agora temos certa humidade, temos elevada temperatura, por enriba está a savia movéndose. Entón, inda que señan cortes de 2 milímetros, 3 milímetros ou así, medio centímetro, podemos botar mástic con fungicida. Atopámonos cun castiñeiro de recente plantación. Este foi plantado este inverno, entón o que vai ter vai brotar moito antes que os outros castiñeiros que xa levan máis tempo, e como vemos despertou en todos os seus gromos. O que nos interesa ter esta cruceta, a que vamos facer é que teña 1,5 metros, 2 metros, 2 metros e medio. Eso xa como diseñe cada un o seu souto. O que interesa é que todos estes gromos que temos, todos os que salen de abaixo arriba hasta estas polas que están xa crecendo, eliminalos. Por que? Porque todas estas polas están gastando moita savia, nutrientes, e non interesa que saian, interesa que a árbore crezca o máximo posible nestes 3-4 primeiros anos de vida. O que nos interesa a nós son estas polas que saian dereitas e demais. O tema é que todos estes gromos, todos os gromos que van saindo hasta a zona, digamos, da cruceta, que é o que nos interesa, eliminalo. Todo isto eliminar eses pequenos brotes, porque van a crecer como estas polas, van desarrollar como esas polas e nos van a gastar nutrientes e vamos ter moita máis poda para o ano que ven. Interesa quitalos, eliminalos. Como vedes, fixo efecto a xeada, que foi unha xeada un pouco forte para o estadio do castiñeiro, por iso interesa saber se a variedade temperá, se é tardía, se é un gromo de cedo ou non, porque así aforramos de ter esta queimazón de xeada. Como todo isto non nos interesa, tampouco nos preocupa ese dano. Acordámonos que temos que desinfectar as luvas con auga elixible ao 50%, unha vez desinfectamos a nosa ferramenta, tanto a navalla como a tixeira, tamén o mango, por se acaso, nunca se sabe onde podemos tocar e que vai aí o chancro. Vale. E ca nosa ferramenta desinfectada, as maus desinfectadas, xa podemos traballar con total tranquilidade. Vamos eliminando todos eses gromos, con cuidado de non danar o castiñeiro. Estes gromos que ainda non saliron, que ainda non teñen folla, pero vemos que van a sair tarde ou cedo, tamén os podemos eliminar. Porque o que vamos facer co mástic é dicirlle ao castiñeiro que non queremos que grome aí. Así a todo, se ten moita forza o castiñeiro, se é novo, o que vai facer é por enriba do mástic vai salir igualmente. Pero bueno, polo menos se mitad do traballo o damos feito e damos cicatrizado, aproveitando que vai facer frío estes días, pois sempre é interesante. Estes gromos poderíanse quitar a mao. Si, poderíamos tirar por ele e arrancalo, pero se temos xa a navalla desinfectada e todo desinfectado, é mellor facelo ca navalla porque podemos tirar polo gromo e desgarrar a corteza. Entón é mellor facelo con cuidado e así vamos practicando o corte ca navalla para facer outro tipo de podas. Como vemos,
libramos todos os gromos, liberamos o castiñeiro dos gromos e quédanos a zona da cruceta. Unha vez que está o castiñeiro desgromado, vamos a botarlle o mástic con fungicida, pasta cicatrizante con sulfato de cobre, mesturámoslo ben en todos os cortes que fixemos, que é por un tema de sanidade, non é un tema de que non se infecte, vale, que non veña chancro, pero tamén un tema para dicirlle ao castiñeiro: non gastes savia nin nutrientes en cicatrizar, porque xa che estou facendo eu, non te preocupes, vale. Da que son cortes pequenos de 2-3 milímetros, que non 4 milímetros, non debería, vamos, por menos de medio centímetro non debería haber problema de que houbera contaminación por chanco, pois é mellor previr que curar. Unha vez feito este traballo e posto mástic con fungicida, este castiñeiro xa estaría desgromado. Vimos dun castiñeiro, entón o que vamos facer é desinfectar as luvas con auga con lixivia, desinfectamos a ferramenta, porque así xa non nos esquecemos de desinfectala antes de comezar, vale. Podemos secar un pouco o exceso de auga con lixivia e botamos un ollo ao castiñeiro. O castiñeiro vemos que podouse este ano, que está agromando sin problema ningún, non se aprecia praga nin enfermidade algunha polo do momento. Entón, se empezamos pola zona máis baixa, pois vemos, por exemplo, aquí que xusto onde se fixo unha poda grande, onde se cortou unha pola grande, incluso aquí que se cortou e demais, pois temos todos estes gromos que o que van facer é pois sacar unha pola como esta. Entón, aforrando a poda do ano que ven, vamos cortar estes rebentos, vale? Temos aquí este rebento, o eliminamos o outro rebento. Despois temos todos estes rebentos que vamos ir eliminando un a un, porque nesta zona baixa do castiñeiro non nos interesa. Podemos axudarnos das luvas para, por si queda algún gromo, cerciorarnos de que está ben cortado. Como vedes, inda que se lle botou mástic nos arredores, pode salir igual o gromo. O que estamos facendo ahora é dicirlle: non nos interesa que saques aquí o gromo. E esta pola, que é un pouco máis grande que un gromo, podemos utilizar a navalla, como vedes, non ten problema ningún. Repasamos o corte, non ten problema, ou utilizar a tixeira. E neste lado tamén vamos utilizar a navalla. De que nos vale tamén este repaso? Bueno, pois que aquí vemos nesta ferida que, inda que parece que está ben selada, pois o mellor por defecto do mástic ou do cicatrizante, pois non quedou ben selada. Todo iso que vamos facer é botarlle un pouco por arriba, axudar a que sele ben. Nestes gromos é importante que nos acheguemos o máximo o castiñeiro, vale? Que nos acheguemos o máximo o tronco do castiñeiro. Nestes outros cortes que facíamos sempre deixábamos 2-3 milímetros, non fai falta pegarse moito para que non quede aí unha verruga, pero nos gromos sí que nos podemos acercar, porque non lle vamos facer dano ningún ao castiñeiro. É unha materia vegetal moi branda, entón non vai ter problema ningún. Aproveitamos tamén aquí abaixo para botar mástic nas feridas, repasar sobre todo as zonas baixas que queden ben seladas, que parece que houve aquí que non se fixo ben da outra vez, que queda un pouco desprotexida, ou mellor por efecto da xeada ou do sol e demais. E se vamos mirando hacia a copa do noso castiñeiro, pois vemos que está brotando,
e non hai problema, non ten problema ningún. Como vedes nesta zona, aquí podouse, porque vemos restos de mástic que está pegado, e vemos que hai aí un pequeno gromo, vale? Este gromo podemos deixalo, podemos quitalo, como a cruceta é aquí arriba, e temos bastante distancia entre a cruceta e as outras polas, podemos, xa que estamos aquí, podemos eliminalo, e así volvemos a selar ben toda a ferida. Estamos aforrando con isto que para ano que ven teñamos unha pola desta dimensión, ou teñamos unha pola de 4 ou 5 centímetros que lle quitou certa savia ao castiñeiro, que puido utilizar en crecemento, tanto en altura como en grosor.